Non se trata dun problema novo nin dunha situación puntual, posto que dende hai un ano o Servizo de Pediatría no Centro de Saúde de Muros conta con tan só un médico. Un dos pediatras permanece de baixa dende entón e a única facultativa en activo presta tamén servizo varias horas á semana no Centro de Saúde de Carnota. Pois agora mesmo temos unha única pediatra dando servicio, porque sí que temos dúas prazas, pero non están cubertas, só se cubre unha que é compartida certos días á semana co Concello de Carnota. Entón, estamos absorbendo tamén a carga de nenas e nenos do Concello de Carnota que non teñen servicio no seu concello, teñen que vir ao servicio de Muros. E agora mesmo, pois, a realidade é que a carga de traballo que ten a pediatra que está no seu posto, pois é moi elevada e dificulta a boa atención para a infancia do noso concello. A alcaldesa Muradá insta a Xunta a cubrir de inmediato a baixa de longa duración para recuperar así a normalidade e evitar o colapso do servizo. Para nós a sanidade debe ser prioritaria en todos os eixos e cando falamos de querer fixar poboación, de promover a natalidade, temos que darlle tamén servicios á infancia. O máis importante é, sen dúbida algunha, un dos máis importantes é, sen dúbida algunha, a atención sanitaria, unha atención sanitaria de calidade.